Moi boas, mister, que tal, como estamos? Unha nova semana, vense dun encontro no que o resultado non se tuvo o esperado, pero sin dúbida fíxose un esforzo moi grande. Xa falando desta nova semana, visita moi importante este venres ao Arteixo, nun partido moi importante para todos vós. Que opinión tes para este encontro onde sin dudas baixas volve a ser o habitual? Boas tardes. Bueno, que nos enfrentamos a un moi bo equipo. Esa é a realidade, está abaixo, pero vendo 2-3 partidos que lles vin, tuveron moita mala sorte. Bueno, cando está así abaixo a veces pasan estas cousas, pero un equipo que a mí non me cabe dúda que vai sair de aí, un equipo que vai estar en mitad de tabla seguro, é un bo equipo. Nós temos moitas baixas, pero bueno, os que estamos confiamos neles. Temos que hacer un moi bo partido para se queremos gañar ali, está claro, porque eles van salir a morir. Son, bueno, o repito, son un moi bo equipo, ainda que estén abaixo na clasificación, a mí gústame bastante. Falando un pouquiño que se falou con Porrúa, desta cosa, sobre todo a importancia dos xogadores que teñen poucos minutos, o rendimento que están dando nestas últimas xornadas, espectacular, destacando nombres como Hugo. Como ves ti os xogadores con menos minutos? Ben, moi ben. A ver, Fuentes está moi ben, Hugo está moi ben, Sergio Prieto está moi ben. Bueno, hai moitos xogadores que non están disfrutando igual de tantos minutos, pero que están moi ben, están para competir. Por eso che dicía antes que non temos moitas baixas, demasiadas, porque é certo que 8 baixas, bueno, pero o problema é que vamos a estar moi curtos de banquillo, pero a xente, o 11 que saquemos é un 11 bo, é un 11 que vai a competir, que vai a estar ben, temos total confianza. É certo que teñen que vir 5 xuvenis, son demasiados, unha cousa é que veñan 2 ou 3 e outra cousa é que veñan 5, pero, bueno, os que estamos vamos a ir a tope, que se conciencien, van ter minutos a competir e disfrutar ali, que é o que temos que facer se queremos gañar. E nós, en ese aspecto, confianza 100% neses xogadores, porque é a realidade, que están ben, e eu creo que van a demostrar o venres. Falando xa unha cousiña máis, destacar sobre todo o Atlético de Arteixo o gran goleador que teñen. Contra o Boiro xa demostrou con 4 goles, xa meter un gol nesta liga moi complicado, meter 4 pois é unha locura. Como ves o equipo para parar a un dos máximos goleadores da competición? É un moi bo xogador, está claro, pero bueno, non só el, teñen bons xogadores. A ver, é un equipo que o ano pasado estaba empatado co Arousa a falta de 5 ou 6 xornadas, que tivo un baixón moi grande ao final de liga, perdeu 5 partidos seguidos, creo que foron, e por eso non entrou en playoff. Entrou a Sarriana, senón hubieran feito playoff. Este ano, bueno, empezaron máis flouxos, eu creo que é unha temporada parecida que tivemos nós o ano pasado, de bo equipo, pero que te metes abaixo, custa sair de aí, pero bueno, xa che digo, son un moi bo equipo. Moitas gracias. A vos.